Ola, bos días. Son Jesús Fernández Portela, candidato polo Partido Popular á Alcaldía do Rosal do 2011. Represento, como digo, ao Partido Popular. Conseguimos 2.704 votos, como nos deron 9 concelleiros. ¿Cómo vivió la jornada electoral del 22 de mayo de 2011? O 22 de maio de 2011 transcurriu tranquilo porque durante a mañán dediqueime a pasar un pouco, visitar mesas electorais para ver as incidencias se as houbera e contactar cos compañeros de partido e cos membros da mesa, recoller algún dato complementario e, sobre todo, hacia a última hora da mañán acudín ca familia a votar na mesa de San Miguel, que é o meu colegio electoral, e o resto do día, entre visita e visita, con permanencia na sede local, para recoller datos e ver a marcha da xornada cos compañeiros. ¿Qué fue lo primero que hizo tras conocer los resultados con el 100% de los votos escrutados? Rematada a xornada electoral, conocidos os resultados, xa escrutados ao 100%, o primeiro que fixen foi felicitar e agradecer ao equipo de traballo, aos colaboradores, todo o personal que traballou durante a xornada, durante a campaña, especialmente aos veciños e veciñas do Rosal por a confianza depositada no Partido Popular e na nosa candidatura. ¿Cómo y dónde vivió la celebración de los resultados de estos comicios electorales? Os resultados dos comicios electorales vivímolo na sede local do partido, recientemente inaugurada a propósito do dossier de paso, posto que non dispuñamos dun local onde reunirnos a traballar e onde depositar todos os nosos documentos e material, e agora dispomos dunha sede local na cual celebramos, como digo, a xornada electoral, o resultado da xornada electoral do día 22 de maio. ¿Qué valoración hace de los resultados conseguidos en las elecciones municipales de 2011? Os resultados de 2011 realmente foron moi bons, consideramos de uns resultados extraordinarios, dado que despois de 12 anos de goberno conseguimos manter o nivel de voto con a confianza dos rosaleiros e rosaleiras, que é fundamental, e sobre todo unha xornada de recoñecemento e de agradecemento, porque conseguir 9 concelleiros de 13 é un gran resultado. O equipo de traballo foi moi intenso, o traballo realizado por toda a xente do partido, por colaboradores, por a lista, por xente de confianza, por todo o mundo nos apoiou, especialmente o votante. E iso é de unha gran satisfacción, por suposto, e de un gran recoñecemento e agradecemento a todos os votantes. ¿Cómo afrontará la nueva etapa de gobierno a cargo de su concello? Espéranos 4 anos de traballo duro e difícil, posto que todos sabemos que a situación económica, tanto nacional como autonómica como local, non é boa, non estamos nun momentos de moita fortaleza económica, por lo tanto teremos que axustarnos, ser austeros, pero sempre nos centraremos nos proxectos que melloren a calidade de vida dos rosaleiros e das rosaleiras, desde logo traballando por todos os veciños e veciñas, sobre todo en proxectos que redunden sempre en beneficio dunha maioría, procurando chegar sempre a todas aquelas propostas ou ideas ou proxectos que os veciños o demanden. Temos unha serie de proxectos en mente que teremos que levar adiante, tanto en servicios sociales como en medio ambiente, en turismo, en urbanismo, en infraestructuras, pero sempre, repito, sempre buscando o beneficio e a mellora de calidad de vida dos veciños e das veciñas. Gustaríame chegar a todas as casas, a todas as familias, a todos os veciños e veciñas do Rosal, para que recibiran o noso máis profundo agradecemento en nombre do equipo, en nombre do Partido Popular do Rosal, porque o apoio recibido nestas eleccións pois anímanos moitísimo, comprométenos a traballar máis si cabe por o Rosal, por os veciños e por as veciñas, a sacar os proxectos adiante que beneficien ao noso vecindario e, sobre todo, darlle as nosas máis profundas e sinceras gracias por o seu apoio. E, de logo, cara ao futuro, o que temos que facer é traballar polo Rosal.